Na liga galega juvenil o Boiro non baixa o ritmo e impúxose por 4-0 ao Imperátor. O Cidade de Ribeira sumou a súa terceira vitoria seguida despois de gañar por 5-2 ao Val. A xornada 29 da Liga Galega Juvenil deixou moi bons resultados para os equipos da comarca. O Boiro xogou ante a súa afección e sumou un cómodo triunfante ao Imperátor para seguir a estela do líder o Victoria mentre a Escociedade de Ribeira encadeu unha nova vitoria ao vencer con a autoridade oval. O Boiro recibiu un baliño a visita Imperator, sétimo clasificado do Grupo Norte, pero non foi rival para os boirenses. O conxunto dirixido por Rubén López adiantouse cedo no marcador. Víctor Molinos fixo primeiro da tarde no sete e, seguidamente, no minuto once, Óscar Muñiz converteu o dous a 0. O Boiro non concedeu apenas ocasións e os rivais non inquietaron de forma perigosa a súa portería polo que se chegou ao descanso co 2 a 0. Xa no segundo tempo, os brancos asomáronse con máis perigo a meta do Imperator. En o 65, Víctor Molinos volveu a bater a portería visitante para poñer o 3 a 0. Non foi o último gol do partido, xa que Molinos fixo o seu particular hat-trick ao bater unha vez máis a liña de meta do Imperator no minuto 80. 4-0 final favorable ao Boiro, que conta xa con 75 puntos no seu casilleiro e xega 4 do líder, o Victoria. Este sábado, o Boiro visita o campo do Residencia, partido que comezará a unha menos cuarto no campo da Cheda. E o Cidade de Ribeira segue de 12 e suma a súa terceira vitoria seguida que lles vale para coller aire e subir postos na clasificación. O cadro adestrado por Adago Oliveira, Mediuso Oval, pecha Cancelas. e é o campo co objetivo claro, de deixar os tres puntos na casa. No minuto oito, Edwin Alvarado puxo por Deandros Albicelestes nunha tarde na que amosaron unha gran efectividade cara a portería rival. Daniel Otero bateu por partida dobre a meta do Oval no 12-13, no ampliando as diferenzas. Os ribeirenses amosaron a súa superioridade firmando o cuarto do 23, obra de Mohamed Endón aínda que antes do descanso no 43 a o bala acurtou vista en descendo punto de penalti. Logo do tempo de lecer, o Cidade de Ribeira puxo o 5 a 1 no marcador grazas ao terceiro gol da tarde de Daniel Otero, que chegou no 68. Nos últimos compases, o Val fixo o seu segundo tanto para deixar o 5 a 2 final. Importante vitoria que suma o Cidade de Ribeira, que pasa a colocarse decimo terceiro ou sumar 37 puntos, deixando a nove o descenso. Este sábado volverán a gozar do apoio do seu público, xa que xogan no anexo da feiteira contra o Milagrosa, decimo clasificado. O encontro comezará a seis e cuarto deste sábado.